Nothing you can do that can't be done. Nothing you can sing that can't be sung. Nothing you can say, but you can learn how to play the game. It's easy. All you need is love. All you need is love. All you need is love. Love. Love is all you need. All you need. Love is all you need. Ha. Love is all you need. Love is all you need. Querida Noa, desde que te coñecín xa me empezaches a gustar. Por iso te quero tanto e gustaríame estar sempre xuntos. Con cariño, Samuel. There's a chance you won't be leaving with me. Then afterwards we drop into a quiet little place and have a drink or two. 23 de xaneiro de 2018. Querida Ada, Ada, quérote moito. Ropita, estou colado. Adeus. Antonio Figueira Portela. In your eyes that you despise the same old lies you heard the night before. And though it's just a 29 de xaneiro 2018. Meu querido Antonio, quérote moito, porque me das bicos e chámasme tata. Xogas moi ben comigo. Chao, amor meu. Yesenia. But then I think I'll wait until the evening gets late and I'm alone with you. The time is right, your perfume. Queridos Reis Magos, este ano portástesvos moi ben comigo. Por iso vos mando esta carta de amor. Porteime moi ben. Púxenvos licor café e unhas noces, pero non me trouxestes todo o que eu pedín. Moitas grazas polo libro de Yakari 12 e o barco pirata, porque é moi chulo. Quérovos moito e gustaríame que viñerades máis veces ao ano. Espérovos para o Nadal que vén. Bicos xigantescos. Mauro. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. I love you. I love you. I love you. We got it together, didn't we? We've definitely got our thing together, don't we, baby? 29 de xaneiro de 2018, Sigüeira. Querida Isabel, estou moi contenta de terte comigo. Tamén de pasar moito tempo xuntas, aínda que algunhas veces nos enfadamos, pero case sempre estás alegre. Eres moi rideira. Gústame cando xogamos ao pilla, ao escondite ou a facer construccións. Eres hábil, pero necesitas a miña axuda. Só tes 2 anos. Teño que ensinarche a facer as cousas. O que máis me gusta é cando imos de vacacións. Pasamos uns días moi divertidos. Estou desexando que seas máis maior pa facer máis cousas xuntas. Ir en bici, patinar, etc. Pero o seguinte curso imos ir xuntas ao mesmo cole. Unha mancha de bicos, Uxía Pecón Barral. My dreams. You're my sun, my moon, my guiding star, my kind of wonderful. That's what you are. Sigüeiro, 26 de xaneiro de 2018. Ola, Cata, quero que saibas que para min eres unha amiga moi especial, que compartimos moitas cousas xuntas. Encántame como eres tan guapa e intelixente. E sobre todo tan alegre e divertida. Grazas por cuidarme tanto e por eses momentos tan felices que pasamos no comedor, no recreo, na clase, etc. Sempre me acordei do ben que o pasábamos na festa de pixamas de Julia. Quérote moito e ata sempre, biquiños. Nerea Gómez Calviño. Sigüeiro, 26 de xaneiro 2018. Querida Maribel, escríboche esta carta para demostrarche o gran aprecio que che teño. Eres moi boa profe e unha gran persoa. Tes un sorriso moi contaxioso que alegra a calquera. Durante os 3 anos que levamos xuntos ensináchesme moitas cousas. Compartimos bos e malos momentos. Fixemos mogollón de actividades que me van a axudar na vida cotiá. A reciclar, cuidar os animais, a plantar. Quérote moito e oxalá sigas sendo a miña profe ata que acabe primaria. Se non é así, sempre serás especial para min. Sen máis, despídome cunha forte aperta e un biquiño. Ata pronto. Iago M. A meu papá. Papá, quérote moito porque foches quen me criaches, tamén porque foches a persoa que me cuidou e porque foches a segunda persoa que vin no hospital. Me gusta moito tamén cando eu máis ti nos damos cariño e facemos mini loitas e cando me axudas cos traballos. Cando estou contigo sempre estou contento e me fas pensar positivo e cando nos enfadamos sígote querendo. Aunque pola semana non nos vexamos, falamos antes de ir pa a cama, por teléfono. Sempre cuidas de nós e querémoste moito, aunque tes defectos, como todos. Os fines de semana imos sempre xuntos a tomar algo, co padriño. Casi sempre o paso ben contigo, porque a veces imos a donde non me gusta, pero igual quérote moito. Quérote, uns besos. Firmado, Nico. Querida avó, escríboche esta carta para darche ánimos. Sei que o estás pasando mal, porque a avoa está no hospital e ten que poñer o mesmo tratamento ca ti. Pero non te preocupes, que pronto vén para a casa e estaredes os dous moi ben. Tamén o estás pasando mal porque che caeu o pelo, pero non te preocupes, que díxome mami que o pelo volvía nacer. Sabes que te quero moito e os fins de semana estarei sempre contigo para xogar ás cartas e ao parchís como nos gusta aos dous. Con cariño, do teu neto preferido, Iago Rial. Ti eres a que estás sempre comigo no meu día a día. Acompáñasme á escola, ás miñas actividades preferidas, axúdasme coas tarefas, a resolver as miñas dúbidas, os meus problemas e enfados. Ás veces observo que estás cansa, pero sempre tes un sorriso para min. Encántanme os nosos paseos, as nosas charlas, as sesións de cine no sofá, as nosas superapertas, as túas clases de cociña, as tardes do venres coas nosas amigas, as carreiras coa nosa cadeliña, as túas bromas, os teus contos inventados. Os teus brazos son o meu mellor refuxio. Neles sempre encontro paz, amor e seguridade. Grazas, mamá, pola túa paciencia, por quererme tanto, por dedicarme o teu tempo e por coidarme con tanta dozura. Agradézoche cada palabra capaz de calmar a miña dor de barriga e os meus disgustos. Valoro o teu esforzo, o teu amor de verdade sen pedir nada a cambio. Síntome afortunada de ser a túa filla. Quérote moito, mamá. Alejandra Landeira Rey. Sigüeiro, 22 de xaneiro de 2018. Para o meu pai, porque o quero moito. Do un ao cinco, daríache un oito. Pasas moito tempo na panadería, pero recordo as historias cas que tanto me ría. Gústame moito como fas o pan, aínda que sigo esperando que me compres un can. De ti nunca quero separarme. Está moi claro, somos como unlla e carne. Ti e mamá tivéstes-me a min e xunto ao meu irmán querédesme un sinfín. Antonio. 22 de xaneiro de 2018. Querida Ruliña, polo teu amor son capaz de recorrer os sete mares, esos que entre as olas me arroupan e me levan máis alá de escoitar os teus cantares. Sorte a miña que puiden disfrutar dos teus beizos no seu momento máis rico, esos que me levan de volta ao océano, no seu momento máis sentido. Eres a miña serea e dos teus beizos escoitei as cantigas máis románticas e consonánticas. Palabras que quedaron gravadas na miña mente como a pluma que escribe no seu papel. Por todo o mundo paséome feliz e contento. Teño o teu amor atento aquí dentro. Es ti a miña raíña dos mares, a miña princesa das bágoas salgadas, o meu amor, a miña amada. Cada noite, cando o frío sexa o teu inimigo, prometo ser contigo o teu abrigo. Abrázame cos teus abrazos, así me faga mil pedazos. Quérote sen remedio, sen pasión, xúrocho como que me chamo Arón, que te levarei sempre no meu corazón. Arón.